O paro subiu en Galicia no pasado mes de xaneiro en 5.500 persoas. Achegámonos á oficina de emprego en Santiago, onde atopamos a Lina, unha cociñeira que acaba de quedar sen traballo despois de 3 anos de contrato nun establecemento. Pois yo non llevo moito tempo nel paro. Llevo 2 ou 3 semanas. 3 años. En el mismo sitio. Sí. Bueno, lo veo un poco complicado porque yo busco algo medio tiempo. En principio trabajaba a tiempo completo, pero tengo 2 hijos, entonces vi la necesidad de que estuvieran un poco más conmigo porque estaban en los estudios un poco abandonados, por decirlo de alguna manera. Máis contento está David, un estudante que quería un emprego a media xornada e acaba de atopalo. No Carrefour de Caixeiro, unha aplicación de búsqueda de emprego atopino enseguida. E canto tempo levabas, por exemplo, ou canto tempo che levou? Un mes, máis ou menos. Ainda non se puxo a iso de buscar traballo, pero no seu último curso de Filoloxía Galega, esta rapaza de Verín ten claro que a cousa vai estar difícil. Eu creo que está bastante complicado hoxendía topar traballo, é un problema que temos moitos estudiantes, é que ao acabar de estudiar non atopamos nada do noso, nin é facer unhas oposicións hoxendía está moi difícil, son moi poucas plazas para moita xente, entonces vexo bastante oscuro o futuro, pero bueno. Eu vou intentar, pero teño que ser realista, seguramente teña que traballar doutra cousa, ao mellor os primeiros anos, hasta que atopo unha plaza fixa, estou aberta a traballar no que sea. En total, en Galicia hai agora mesmo case 175.000 persoas no paro.